Movementos de karate e danza clásica, mestura de dúas artes sobre o tatami do Pabillón Municipal de Lugo. Hemos elegido la canción del tango de Roxanne, instrumental, porque consideramos que va muy marcada, marca muy bien los tiempos, entonces va muy bien tanto para lo que hacen ellos como para adaptar el clásico. Vamos un poquito más allá del clásico, vamos también a algún movimiento de baile deportivo, incluso de moderno. Unha idea innovadora en Galicia que aportou a 24ª edición do Trofeo Cidade de Lugo de Karate Infantil na modalidade de kata individual. É unha serie de movementos que están preestablecidos, donde hai unha serie de defensas e ataques, onde se valora a velocidade, valórase o que este o kata ben feito, e valórase tamén pois o equilibrio, psicomotricidade, estabilidade, etcétera. Todas elas calidades que amosaron os 240 escolares lucenses que participaron no torneo. Me gusta mucho el karate y entreno 3 días a la semana con mi hermano. Quedé primera en la categoría Levin femenino. Quedé primero y creo que gané por la velocidad y por la fuerza. De valorar que así é, ocúpanse agora cintos negros que se pasaron á arbitraxe. Valoramos o quimé, que falamos que a sensación de potencia, valoramos tamén a potencia, valoramos a posición dos pés, porque todo, ao fin e ao cabo, o karate é forma, e tamén temos que valorar a forma, a posición dos pés, a forza que elaboran os raparigos, en esencia a sensación de combate. O alto nivel deportivo amosado require esforzo e disciplina por parte de técnicos e karatecas. Con lo que tenemos actualmente, estamos haciendo un trabajo bastante bueno, bastante digno, y es un trabajo que requiere mucha paciencia y mucha dedicación. Granito a granito, año a año, pues intentamos conseguir nuevos adeptos y que se vayan afianzando las que ya tenemos. Outra das sorpresas da xornada chegou coa exhibición de tres katas da promesa lucense que mellor puntuación logrou no Campeonato Nacional desta arte marcial. Por lo que gano y eso es por la fuerza. E, como todo esforzo ten unha recompensa final, o espectáculo seguido con interese polas familias dos deportistas rematou coa entrega de trofeos. O Club Shihan de Lugo dominou o torneo ao colocar 27 medallas aos seus karatecas.